Os informes científicos do Instituto Español de Oceanografía constatan a recuperación do stock da sardiña ibérica que se atopa por riba do rendemento máximo sostible. A flota galega inicia así unha campaña moi optimista tras 5 anos de restriccións para favorecer a recuperación do caladoiro. Nese plan conseguimos manter a actividade da flota durante estes 5 anos, aínda que a baixos niveles, pero mantendo a actividade, e a día de hoxe podemos asegurar con datos científicos que a sardiña está moitísimo mellor que nos millores anos de explotación da sardiña. É dicir, en tan só 5 anos o recurso sardiña está no rendemento máximo sostible. Se unha mostra máis de que para facer as cousas no mundo do mar hai que ter datos científicos e hai que saber adoptar os plans de xestión necesarios para ser capaces de manter a actividade da flota e protexer o recurso ao mesmo tempo. Así que eu espero que este ano sexa un moi bo ano de sardiña. Os datos que me aportan os técnicos do Instituto Español de Oceanografía que están facendo seguimento a esta campaña así mo acreditan e eu espero que os nosos pescadores atopen os bancos de sardiña e podamos ter un bo ano. Así, o límite de capturas para este ano supera as 56.000 toneladas, das que a España lle corresponden preto de 19.000, a repartir entre a flota do Cantábrico Noroeste e do Golfo de Cádiz. En canto aos topes diarios, establecese un cupo de 2.100 kilos para os barcos cun máximo de 8 tripulantes, chegando ata 3.200 para embarcacións con máis traballadores enrolados.